O berberecho levaba prácticamente 5 anos desaparecido da ría de Arousa. A marteilia provocara unha alta mortaldade do bivalvo, acabando cun dos principais recursos dos pósitos arousáns. Dende aquela, os responsables das confrarías afanáronse na recuperación da especie. Este ano que os esforzos comezaran a dar os seus froitos con presenza de berberecho en toda a ría, un novo episodio de mortaldade masiva dou o traste coas súas expectativas. A espera de que o Intecmar realice as analíticas das mostras recollidas, as causas da morte do berberecho non están claras, aínda que podería tratarse novamente da marteilia. Nós en xaneiro tiñamos unhas expectativas de ter unha boa campaña de berberecho, porque iso conleva de non estar machacando outras especies, e máis que despois o berberecho iba a ablandar o terreo, pero non, ou sea, xa mediados de febreiro, finales de febreiro, xa empezamos a ver mortandade, xa mandamos a analizar mostras. Pasa que creo que esas primeiras mostras ou a máquina non fixo análisis ou se perderon, e agora tamén a finales de marzo mandamos as seguintes mostras para analizar ao Intecmar. Pero penso que debe levar alá un mes e pico. Estamos esperando respostas, pero máis seguro que sea a martelia. Na Pobra calculan que un 80% do berberecho que xa acadaba a talla comercial desapareceu. Na mesma situación están outras confrarías como Rianxo ou Cabo de Cruz. Xa falando tamén cos homólogos que teño en Rianxo en Cabo de Cruz, tanto Raquel como Miguel tamén xa me están dicindo que en zonas que lle morreu todo, 100%. E nós estamos que na praia dos Rapusiños morreunos bastante, eu calculo que son un 80% da produción, e iba a ser un ano bastante xeitoso. Nos areales estáse aguantando un pouquiño máis, pero tamén xa se está vendo algún morto. Aínda que esta campaña de berberecho dase prácticamente por perdida, as confrarías confían en que o próximo ano comece a recuperarse a produción. Espero que po ano volva a haber recrutamento e volva a ser resistente. Por exemplo, ainda hai exemplares agora, como os que están agora aquí postos na lonxa, que ainda están vivos e aguantan, pero claro, tiña que aguantar todo. Non solamente tiña que aguantar o 10 ou 15% do berberecho, tiña que aguantar todo, e non só na nosa praia, en todas as praias da ría. Porque iso era a riqueza. Se hai berberecho, hai ameixas, se hai ameixa, hai de todo. Mentres tanto, o Intecmar traballa dende hai varios anos nun estudo para conseguir un berberecho resistente á marteilia, o parásito que provoca a morte do bivalvo.